Hola, ben, bons días a todos. Espero que teñades descansado ben despois da xornada maratoniana de onte. Hoxe somos uns poucos menos, pero, en fin, é domingo. E seguimos aquí en este marco incomparable que é toda a Serra do Barbanza. Imos continuar cas distintas comunicacións. Imos a empezar pola primeira comunicación. Ángel Concheiro Coello, o Castro do Achadizo, un exemplo de poboación de Idade do Ferro no Barbanza. Tito, cando queiras. Sí. Bueno, bons días a todos e a todas. Agradezos moito a xente de Boiro que me chamarades, non? Para falar deste castro tan bello, non? Sobre todo, a parte da súa idade en séculos, porque, bueno, supón un pouco como voltar a unha Ítaca, non? É un castro que eu escavei xa fai moitos anos, no ano 91, 92, 93 e 94. É o xacemento onde me formei prácticamente como profesional da arqueoloxía e supón sempre un feito de orgullo e unha alegría enorme pois volver a toparse non só con esas bellas filminas, esas diapositivas, ese discurso, ese xacemento, eses amigos que están aí e moitos tamén, algún tamén está aquí que colaborou connosco nesa excavación. Gústame tamén, por outra parte, porque sendo unhas xornadas de arqueoloxía do Barbanza, penso que é interesante que Boiro estexa representado tamén, a parte dos castros de Neixón, dos que Xuxo Ollán e Fernando Acuña teñen falado. O Achadizo é un xacemento senlleiro para o Concello, é un xacemento boirense, é un xacemento que en certo sentido reivindica esa vocación que ten o pobo de Boiro de mariñeiro, pesqueiro, non? E todo iso ímolo ir vendo pouco a pouco. Xa vos lo digo, eu síntome como un novo Ulises voltando a bella Ítaca, non? O Castro de Achadizo para min sempre é unha especie de eterno retorno, nunca me dou librado del, non? Sempre me persigue, pero eu corro máis e, sin embargo, me atrapa. Pero, bueno, espero que a exposición non sexa demasiado rollo. Vou facer unha exposición sintética, quero que teñades un marco xeral do que foi aquel xacemento, de que foi aquela excavación, que é unha excavación de características moi concretas. Bueno, o xacemento do Achadizo emprázase en Cabo de Cruz, a península que se mete profundamente no seo da ría da Arousa. O topónimo Achadizo é un topónimo falso, historiográficamente creado polos arqueólogos. Realmente o nome do xacemento tiña que ser o Campo, que é o barrio de Cabo de Cruz co Baquelo. O Achadizo eran unhos penedos que existían máis ou menos aproximadamente onde tiña o cocedero de marisco Places, un pouco máis adiante, que desapareceron pois co recheo, coa cuestión do Novo Porto, non? É unha playuca que había ali, aquel era o Achadizo. Pero o xacemento ocupaba todo o que era a península e o barrio do Campo. O xacemento é un típico xacemento costeiro, podemos ver ali a vinculación coa zonificación da ría da Arousa, aí está o Achadizo, na zona de transición entre augas xa casi fluviais e a zona do cul-de-sac da ría da Arousa, augas de moi pouca profundidade, totalmente emborcado no que é a propia ría, é máis un xacemento arousán que un xacemento barbanzán, iso temos que terlo moi claro, non? Está totalmente volcado no que é a ría. O xacemento ocupaba ese curuto, ese é o barrio do Campo nunha foto do 91, aí está o Club de Remo, todo este cambiou moito, a casa de Chicho e Consuelo, todo o tinglao aquel, e o xacemento ocupaba todo eso. O xacemento realmente aínda está soterrado debaixo desas casas, pero o que nos intervimos foi un área perimetral. Co gallo da apertura dunha nova rúa apareceron restos arqueolóxicos moi abundantes e moi interesantes que se correspondían con unha zona perimetral do asentamento. Os xacementos castrexos son contedores de material arqueolóxico, son moitas máis cousas, evidentemente, porque houve homes e mulleres que viviron, amaron, dormiron e fixeron todas as actividades cotidianas neles, non? Pero son extraordinariamente ricos no que son os seus perímetros, non? Nas zonas pegadas ás murallas. O Castro de Achadizo é un fenómeno moi significativo a este nivel. Bueno, isto é cando nós chegamos ali, podedes ver, era unha zona onde está a casa que todavía se pode ver, os restos das obras,
A excavación empezou ano 91, gran cantidade de material, desenvolveuse en 4 campañas sucesivas. A excavación fíxose como unha especie de reto, non? Nós o que atopamos ali foron grandes acumulacións de basura asociados a estruturas arquitectónicas. Para nós foi un reto porque era a primeira vez que se excavaban os cuncheiros, dende unha perspectiva científica e en extensión. Ata ese momento, os concheiros en Galicia foran sondeados para quitar únicamente mostras de fauna, despois analizalo e facer un cadro máis ou menos aproximado do que é a subsistencia. Nós intentamos que, aparte de, evidentemente, analizar o contido, valoramos a posibilidade de que o concheiro fora unha estructura arquitectónica máis, excavámoslo en extensión, vimos como eran, intentamos reconstruir o seu proceso de formación, intentamos tamén documentar por medio desa excavación en extensión posibles variacións horizontais e verticais na súa composición, é dicir, non só nos interesaba saber o que comían, senón nos interesaba saber o que comeron ao longo da súa historia, é dicir, se hubo especies que primaron ou especies que non primaron, hubo especies que desapareceron, é dicir, como foi fluctuando todo este tipo de tema. Bueno, aí podemos ver a excavación, tamén unha cousa así un pouco pionera, daqueles invernaderos, bueno, aí está Ana, aí dibuixando, que colaborou connosco tamén nesa excavación. Foi unha excavación que durante 4 anos somentes se interviron aproximadamente 180 metros cuadrados. Isto naquele momento era unha barbaridade de pouco. Pero a excavación foi extremamente meticulosa para que esos 182, 84 metros cuadrados, incluindo algunhas gabias que se abriron despois na parte baixa entre o pósito e o que é o xacemento, que evidentemente deron material fértil, pois naquele momento era unha extensión moi pequena, pero creo que foi bastante ben aproveitado. Que se excavou? Pois excavouse o barrio das aforas dun pobo, evidentemente. Apareceu ali, tedes que perdonar, as diapositivas moitas non están claras, pasou moitísimo tempo, non había digitalización daquela, non? Agora teños todas arquivadas, pero, bueno, en definitiva, apareceron unha serie de restos arquitectónicos, como é un perímetro dun poboado, apareceu a muralla, que aí, a muralla de pedra, esta é a foto, unha muralla feita en cachotería a seco, con grandes bloques na parte de fora, moi semellante ás murallas dos castros da primeira idade do ferro, é prácticamente calcada da muralla que escava Coello no Coto da Pena, no norte de Portugal, murallas moi fleves, é posible que na parte de istmo as murallas foran máis potentes, pero aquí no frente de mar a muralla era bastante fleve, non? Apoiándose, como podemos ver, nos afloramentos rochosos, non? Despois, unha serie de estruturas arquitectónicas superpostas, destaca entre elas unha gran casa redonda con 2 fogares, e despois unha serie de estruturas anexas. Entre unha e outro, a veces por riba e a veces por debaixo, enormes vertedeiros de lixo, formados fundamentalmente de conchas de crustáceos e moluscos, pero tamén de osos de peixes, cerámicas, bronces, obxetos despreciados ou esquecidos e perdidos ali. Isto foi tamén, en certo sentido, unha delicatese para os arqueólogos, porque permitiu unha gran conservación do material orgánico e iso facilitou a recollida de numerosas mostras susceptibles de ser datadas por carbono 14. O achadizo é probablemente un dos millores xacementos hoxe en día, ou polo menos a súa cronoloxía, o mellor datado, non? As 4 fases de ocupación do xacemento, compostas aproximadamente de 20 e pico niveis, isto é un rollo que non vou contar, que só interesa a eruditos, pero, bueno, as 4 fases de ocupación do xacemento abranguen unha cronoloxía que vai dende en datacións secuenciadas e en datas calibradas, dende o século VI, prácticamente o século VII, porque a datación máis bella secuenciada é unha datación do 800 e pico que non valoro, pero en datas secuenciadas dende unha datación do 593, que é prácticamente un século VII, hasta o 57 a.C. O xacemento en sí abrangue toda a idade do ferro, para fagades unha idea os que estuvestes onte aquí nestas mesmas conferencias, magnífica experiencia esta daqui de Boiro deste ano, os que estuvestes onte aquí, o achadizo abrangue a cronoloxía que xuntan os 2 castros de Neixón. Ten
a primeira idade do ferro testemunhada no Castro Pequeno e ten a segunda idade do ferro testemunhada no Castro Grande. Eso sí, o achadizo desaparece en época romana, no cambio de era, desaparece, colapsa polos motivos que veremos, plantexarei a miña hipótese de por que desaparece este poboado, pero o seu último nivel está datado entre o 50 e pico, 65 a.C., por datacións calibradas e está datado arqueolóxicamente por fragmentos moi claros de arqueoloxía que son unha única ánfora, non hai ánforas imperiais, unha ánfora republicana tipo Lamboglia 4, republicana 1 de Benoit, que é unha ánfora cunha produción moi concreta alrededor do 75 a.C., unha ánfora republicana, e dous fragmentos de cerámica coloreada en pigmento vermello de procedencia turdetana, é dicir, esta é unha cerámica de importación, igual que ánfora, que ven vía marítima dende a costa, dende o Golfo de Huelva, a zona de Gades, de Cádiz, probablemente dúas pequenas cuncas, dunha arsela moi decantada, anaranxada, con un pigmento vermello. Tamén unha cerámica moi ben coñecida e que dá unha datación non absoluta, evidentemente, pero que non está falando de que antes da entrada na órbita do Imperio Romano, dos grandes procesos de aculturación que levaron á transformación do mundo castrexo no mundo galaico romano, con castros ou sin eles, o castro de Achadizo antes dese momento colapsa, se abandona e se convirte nunha venerable ruína á beira do mar. Bueno, vamos a seguir. Vos comentaba anteriormente a estructura redonda, vos puxen uns pequenos textos guías, non? Porque para mirarme po careto ten moi aburrido durante todo o rato, estades aí. Unha estructura redonda, típica, castrexa, ten, sin embargo, unha estructura peculiar. Non ten pavimentos moi fortes, estuvo ocupada, polo menos hai dous niveis de ocupación, un primeiro con un fogar, con un tabique e división interna, que isto é curiosísimo, porque non é normal no mundo castrexo, tampouco a casa é moi grande, un tabique e división interna de forma curva, e despois un pavimento inferior, lo podedes ver aí, de arsela amarelenta, co seu furado de poste, co seu muiño in situ, que podedes ver aí redondo, pero o que o interior da gran estrutura circular, chamolle gran porque o resto son pequenas, é unha estrutura convencional, non era demasiado rico en material arqueolóxico. Dame a impresión de como se fora barrido. De feito, no último pavimento, no segundo pavimento, é onde aparece rota a ánfora Lamboglia 4 en riba del, non? Dá a impresión de que esta casa foi barrida nos dous niveles de ocupación. Non aparece demasiado material dentro. Al lado hai unha serie de estruturas anexas. Non vamos falar de outras estruturas de épocas anteriores. A casa ocupa, o Achadizo ten 4 niveis de ocupación. O primeiro está formado por acumulacións detríticas e por estructuras desmanteladas. Os dous niveles seguintes son os máis ricos e é cando se fai a muralla, se fan os grandes concheiros e se fai a casa e todo ese material ocupa ese espacio. E ao mesmo tempo se desmontan en certo momento a muralla e sigue botándose lixo ali. Nun momento determinado destas dúas fases de ocupación, que son o meollo fundamental na vida do asentamento, alrededor da casa aparece unha serie de estruturas adosadas. Concretamente, o máis interesante é o aproveitamento que se fai dun muro rectilíneo pois para facer un pequeno habitáculo. Ese é o nivel de ocupación. Podes ver, a excavación era moi meticulosa. Nos traballábamos cos niveles naturais, é dicir, descubríamos en extensión os niveis de ocupación, documentábamos e íbamos ao seguinte. Entón, ese é o nivel de pavimento, un nivel absolutamente o que o pavimento cheo de lixo, podes ver aí os restos de ostras, moitísimo material arqueolóxico, moitísima basura. O paramento interior deste muro, que é curiosísimo tamén, está revocado con un pigmento, con un recebado de arsela endurecida de cor vermello. Isto tamén é interesante, porque sabedes que nós temos sempre a idea das vivendas castrexas como vivendas feitas en pedra. Eu penso que gran parte das estruturas castrexas estaban revocadas exteriormente, algunhas delas por lo menos sí, non? Eu teño un colega que sempre di
que un castro en primavera debía ser como unha feira, non? É dicir, é un castro con moito colorido, non? Con moitísima vida por ali. A dúda que se nos plantexa é que se este é un cortello, é unha despensa, aparecen restos de fauna, non excesivamente moitos restos de fauna, pero non aparecen sinais claras no mundo castrexo clásico de estabulación de gando, en todo caso teria que ser de gando menor, me referiría, por exemplo, a unha porqueira, non? Unha cousa así, non? Pero bueno, aí está, é dicir, é unha zona que dou bastante material. Que é importante, que chama a atención neste xacemento? Neste xacemento chamou moitísimo a atención desde o principio, porque foi pioneiro neste sentido, ou seja, se ten excavado máis este mundo, non? Pero os grandes depósitos de basura. Digo grandes porque me deixo levar un pouco polo entusiasmo. A verdad é que a basura tirábase e creaba grandes depósitos, pero tamén pequenos concheiros, non? Podemos ver aí todo isto é a muralla, o concheiro este que chega, cada vez que digo concheiro cordo de mí mesmo, é unha cousa curiosísima, cousa paranoica. Podedes ver que aquí hai diversas acumulacións masivas, unha primeira inferior que chega e se apoia na muralla, e unha segunda que vai por riba dela. Podedes ver, non? Descubertos en extensión, non? Estes son acumulacións masivas. Algúnas acumulacións masivas horizontais apoiándose en estruturas e que deixan debaixo súa niveles de ocupación antigos, non? Das fases primeiras de ocupación, estes pavimentos de forma redondeada, ao mellor relacionados con zonas de circulación ou con fundos de cabana, pero non aparecen gabias arredor. En definitiva, zonas de circulación, penso eu, nestas áreas perimetrais do xacemento, non? Podedes ver que isto, vamos, é un contedor de material arqueolóxico riquísimo. Pero tamén aparecen os típicos basureiros pequechicos, non? Feitos, pois, por o mellor, por unha necoa, por unha mexilloada, non? Da toda esa impresión. O análise dos concheiros, eso miraremos tamén máis adiante, permitiu pois recoñecer, evidentemente, o seu papel como organizador do espacio, fundamental nesa zona do asentamento, unha maneira peculiar tamén da xestión dos residuos na sociedade castreña, que supón tiralos todos ao lado da casa, tiralos todos en riba da muralla. Chega un momento en que esta zona, este barrio da fora, chega a quedar colapsado pola cantidade de lixo que acumulan aí. Debía ser bastante difícil vivir nesas circunstancias. Hai un intento tamén nos últimos momentos do Gran Concheiro de solucionar este problema e empezase a queimar os residuos, non? Empezase a aparecer xa grandes bolsas de queimado e grandes extensións de queimado. Hai variacións zonais e hai variacións na composición do concheiro que permite reconstruir non só a dieta de subsistencia, senón cambios nesa dieta de subsistencia. Eso veremos cando falaremos máis adiante dos bichos que comían e que os acompañaban. Outro lixo. Non só facían lixo do papeo, non? Tamén facían lixo, pois, con obxetos que se esnaquizaban ou con obxetos que se perdían. Foi fundamental tamén aquí un lixo monotemático, por así decir, específico, que é o gran vertedero cerámico de dificilísima excavación. Consistía nun área aproximadamente de 10 metros cuadrados, composto únicamente por testos cerámicos da penúltima fase de ocupación do xacemento. Podes ver ali, a excavación foi moi dificultosa nestas circunstancias, de feito, Ana se lembrará, chamámoslle o inferno, aquelo, quen iba a excavar ali, decimos ao inferno, porque era horroroso excavar ali, non? Era tremendo. Permitiu o recoñecemento, dunha produción cerámica de carácter local interesantísimo, non? E tamén, pois, unha xestión dos residuos curiosa, non? O feito de facer un pequeno testacho nun asentamento castrexo da Ría da Arousa é moi interesante, non? Do cal se poden tirar unha serie de interpretacións culturais curiosas, non? Bueno, tamén tiraban restos aillados, podemos ver aquí un fragmento dun fémur dun bóvido acompañado de algunhas pezas dentais. Veremos despois o tipo de animais que aparecen, non aparecen moitos en proporción a que se escavou,
non aparecen demasiados, o número mínimo de animais non é moi alto, aparecen todos os osos realmente machacados, non? Realmente machacados, a subsistencia, polo menos os homes e mulleres que viviron no pobo de Cabo de Cruz, na Illa do Ferro, debe haber algún momento que debieron verse bastante pillados nun estado de crise subsistencial gorda. Bueno, as sociedades de Ferro estructuralmente viven aí, son borderline, non? Entre a subsistencia e a crise e a estructural, non? Pero bueno, os osos aparecen machacados, aproveitase o tuétano, só aparecen as cabezas dos osos longos das extremidades, que son de moi difícil aproveitamento unha vez que quitas o tuétano, con marcas de escarnamento moi duras, e non aparece, e despois as pezas dentais, non aparecen nin cráneos, sentido de que sería facer unha matanza bastante, entre comillas, salvaxe, é dicir, o ritual da matanza do porco ou da matanza dos bóvidos noso, un ritual xermánico que aparece na Idade Media, pero estas sociedades prehistóricas que non conservaban, non tiñan facilidades para conservar demasiado ben o volumen cárnico que proporciona a matanza dun macromamífero, consumían rapidamente e, bueno, aparecen, pues, eso, non aparecen nin bóvedas craneales para aproveitar sesos, aparte, despois tamén de que os osos se aproveitaban moito, como veremos, como materia prima para a elaboración de obxectos. Era xente que aproveitaba absolutamente todo, por outra parte, algo común ás sociedades campesiñas da Idade do Ferro, non? E despois tamén aparecen pois textos cerámicos aillados, non? Aquí podemos ver isto, a apariencia, como aparecen os concheiros, como nos aparecían en superficie, non? É dicir, abaixo eran esponxosos, todos moi ben delimitados, é dicir, as bolsadas podíanse, os capachazos podíanse prácticamente reconstruir, pero a superficie fora pisada, aparecen esnaquizados, a veces áreas de circulación, sendeiros entre elos, con restos de osos esnaquizados, pois ver aí as cunchas de pasar o personal por aí, e, bueno, pues, os grandes fragmentos cerámicos tamén aí dispostos, non? En deposición primaria, como decimos nos... Bueno, pero tampouco había, non era todo lixo cutre, había tamén lixo con glamour, verdad? Lixo con glamour, e o lixo con glamour, pois é o metal. E o metal fundamental era o bronce, e o bronce é o ouro do pobre, porque está verde, pero realmente se o pules, que era como lucían eles, é dourado, non? Mais opaco, pero o ouro do pobre. Aparece no concheiro, pero sempre, por exemplo, os anzós, este é un anzó que está abaixo dibuixado, os que coñecedes a área o sabedes, este probablemente veu cunha peza, veu con unha gran dourada ou con algo así, o quitaron, o tiraron aí ou tal, aparecía dentro do concheiro, pero despois aparecen fragmentos esquecidos, podemos ver aquí unha fíbula desas de pé alto con botón, moi parecidas ás Fasselfibel alemanas. Isto veremos despois, explicaremos. Obxectos da vida cotián, isto aparecía naquelo, alrededor da estrutura doméstica baleira prácticamente, e alrededor súa todo o que é o gran repertorio de material que unha pequeniña comunidade familiar dun castro precisaba. Os adornos, os trozos de vestuario, o seu moiño, non, para moer ali a man, o seu crisol, non, para traballar o metal, todo ese tipo de cousas que convivían, vivían e se nutrían da célula familiar, da célula doméstica como a célula de produción do xacemento castrexo, que hai que empezar a entender como núcleos de familias, non sei se extensas ou medias ou tal, pero hai que empezar a entenderlos como núcleos de familia, a produción de alimentos facíase indudablemente no núcleo familiar, como a sociedade galega tradicional, non? Bueno, estes fragmentos aparecen nese sustrato limoso do cortello que vos comentaba antes. É posible perder unha fíbula nun cortello? É posible. Se che dá a vaca co corno, levacha. Bueno, a subsistencia, aquí unhas xeralidades. Non se localizou ningún tipo de semente ou resto de orixe vegetal, flotouse, cribouse, evidentemente non. Hai muiños dos dous tipos, que se teñen publicado, barquiformes e tal, de moi pequeno tamaño, aparecen dentro da casa ou pegado á muralla pola parte de fora, informa, pois, máis que nada, de que realmente moíase no ámbito doméstico según as necesidades do momento, e a identificación dos animais é
o estudo da estrutura interna do concheiro que nos leva. Si nos leva a que en determinado momento aquelas bolsadas, aqueles niveis do concheiro que son menos ricos en osos, en bóvidos e incluso en peixes, son os máis ricos en moluscos, e que estos disminuyen en variabilidade de especies e en tamaño ao longo do tempo. Os homes e mulleres do achadizo explotaron intensivamente o espacio intermareal do xacemento. Non cambiei, ni sequera isto está tal, como o investigador que estudou isto fixo, eu non cambiei, ni sequera coloreei, non? Me parecía un pouco perderlle o encanto, non, a esta excavación, non? Que eu retocar e colorear este gráfico dos anos 90, tan arcaico, non? Pero bueno, a mí parecía así, non? É dicir, podedes ver, moluscos, ao 60 e pico % está formado por patela, que é lapa, por Mitius edulis, que é mexillón, e por Litonella loteroia, que é caramuxo, non? Despois, a menos discusata, meixas, ostra edulis é un 6%, que é ostra. É dicir, o espacio inmediato é o 60% das especies, evidentemente son as de menor aporte, non? Pero dá a impresión de que a explotación era absolutamente salvaxe do espacio intermareal, dos biotopos onde vivían, non había unha recolleita selectiva, iban a unha zona, esquilmábase esa zona, levábase ao colapso esa zona, e despois, unha vez que se acababa, íbase a outra. Isto é xestión irracional do marisqueo, tradicional tamén no noso país, non? É unha das razóns que está tamén no colapso a que leva este poboado, non? Bueno, perdón. Tabla tamén modelo arcaico anos 90 que indica, bueno, pues un pouco o nivel 3, que é o máis significativo en especies de peixes. Podedes ver que hai un exemplo incluso de salmón, merluza, maragota, Trachurus e xurelo, Sparusaurata é o máis significativo e importante, que é a dourada, Labrus bergirla, bueno, Faneca. Pero, bueno, o máis importante é que este revelador, pero, bueno, en todos os restos das fases, a especie que domina é sempre a dourada. E é significativo que de dourada aparecen prácticamente solo os osos da cabeza, fundamentalmente os maxilares, non? Cando o normal é que as especies se identifiquen, que o resto de especies que aparecen, por exemplo, dun xurel, dunha maragota, aparezan sempre por unha vértebra, as espiñas, non? Aquí a dourada, que por certo son grandes douradas, aparecen sempre só as cabezas. Isto lévanos a pensar como indicio indirecto de que existe un procesado do peixe. Unha vez que se quita, a dourada péscase nas pedras cerca dos xacementos, non hai ningún problema, e que unha vez que se quita, córtase a cabeza consúmese malí mesmo ou ese mesmo día e tírase, aparece sempre concentrada, pequenos basureiros, zonificacións horizontais, e os grandes lomos que non aparecen as espiñas é moi posible que se sequen con un proceso moi querido pobo galego, que en Muxía coñecen ben co congro, en Fisterra co pulpo e en Cambados cos xurelos grandes, non? É dicir, por medio do secado, non? Isto pode ser un antecedente directo, que a min gusta moito contalo sempre en Boiro, porque como é unha das patrias da conserva galega, non? Das Rías Baixas, pois, bueno, os galegos de Boiro do ano 200 a.C., pois xa conservaban, xa tiñan unha pequena industria de conserva, bueno, sui generis, non? Pero xa tiñan, non? Isto quero dicirvos, explotación tamén grande do espacio intermareal, do espacio a captura das especies típicas, collen todo o que ven a rede peixe, pero existe unha predilección ou a necesidade polos grandes lomos de dourada, e dá a impresión de que estes lomos se conservan. A vida desta xente, sen dúbida, tiña que ser curta e dura, e evidentemente a provisión de comida para o inverno, como en todas as sociedades que dependen pois da explotación dos recursos naturais, é unha preocupación e debía ser algo importante para eles, non? Bueno, apenas se ve, bueno, sinto,
Pero, bueno, nesta parte de aquí, neste cuadro, onde están as tres fases que forneceron bóvidos, bueno, macromamíferos, perdón, hai unha tabla que é o número mínimo de individuos, vos lo digo a nivel ilustrativo. Podemos ver que en todas as tablas dominan os bóvidos, os Baustaurus, non? E despois acompañado da cabra e do porco, non? Da cabra ou da ovella. Esta é a tríada típica das sociedades da idea do ferro da Europa Atlántica, que teñen unha cabana gandeira que en nada se diferencia á cabana gandeira de calquer sociedade do circo húmido europeo ata a chegada pois da industrialización do agro, formada por vaca boi, cabra ovella, isto é moi difícil distinguilo, e porco suído, non? Aparece tamén restos dun cervo, concretamente un asta dun cervo, pero un asta de desmogue, quere decir que o recolleron. Isto tamén é interesante, no sentido de que existe o cervo non se acerca moito á beira do mar, beira do mar mesmo non, pero, bueno, que probablemente se recollea 1 kilómetro, 2 kilómetros, 3 kilómetros, incluso máis do que o asentamento do Achadizo, que senón isto informa dunha área de captación de recursos, como decían os forofos da arqueoloxía espacial dos anos 70, ampla. Este recolleu a asta, non a utilizou para elaborar ningún obxecto, probablemente recolleu-na pois como amuleto, como obxecto curioso, porque non está despois retocada para nada, unha asta de desmogue. Aparece tamén, podes ver un Félix, ese pé, un gato. Naquele momento estábamos dudando se era ou non era. Eu agora inclínome a pensar que se trata dunha intrusión dun gato moderno contemporáneo nun nivel tardío, non? E a idade de sacrificio tamén se puido máis ou menos documentar. Os bóvidos sacrificábanse a idade adulta, avanzada, entre o ano e os 3 anos. Nas sociedades tradicionais non viven moito máis. Entre o ano e os 3 anos, o cal nos quere dicir que o fundamental destes animais era o seu aproveitamento para o leite. Eu penso que era bastante interesante, bastante importante o peso que tiñan os derivados lácteos, non? No mundo castrexo, na súa base alimenticia, a fabricación de manteiga, o consumo de leite, queixos, requeixos, sopas con cereal, penso que era bastante importante, non? Tanto da vaca como da tal. E tamén, probablemente, para o estercado, aunque eu sigo sendo bastante escéptico neste sentido hasta que non me aparezcan cortes que permitan a elaboración de esterco, non? Cortes. E os porcos eran sacrificados novos, case en lechóns. Dadevos conta que había dificultades grandes para un clima tan húmido conservar estos animais. Esta carne unha vez feita a matanza sin baños de sal, era bastante difícil. Eu penso que o consumo facíase fundamentalmente en fresco e coincidindo pois cos cerimoniais de final do ciclo agrícola do verán, non? Do verán inicios do outono, non? Aí facíanse as matanzas cos grandes ceremoniais e consumíase os porcos en edade nova. E a cabra e a ovella, como sempre, comodín de todo. Algúns consumíanse como cabuxiños, que están moi ricos, e outra xente, pois, consumíamos como carneiro, que hai que deixalo en adobo. Así que... Bueno, a produción cerámica. A produción cerámica non me podo resistir a comentala, porque é tan abundante e a min gustame moito os cacharros, ademais, non? Gustame moito. E é moi abundante, non? O feito de ter o xacemento tan ben datado, de ter os niveis tan ben sellados uns por riba de outros, e de ter un repertorio tan enorme, pois permítenos reconstruir grosso modo, non? Un pouco como sería a produción cerámica destes pobadores, non? Do primitivo e do vello Achadizo, non? Xa vos digo aí que recorre todo o do ferro. O conxunto de produción cerámica, pois, penso que supera ampliamente os fragmentos que non sexan despreciables, os 40.000, 50.000 fragmentos, debe andar por aí o dato. A maioría, evidentemente, son fragmentos lisos, pero hai
pois, anacos realmente espectaculares, non? Que moitos coñecedes, outras exposicións miñas, ou de velos, ou de ter traballado conmigo, non? A produción cerámica hai variacións, a xente que traballa en Edo do Ferro sabe que hai, polo menos nas Rías Baixas, hai unha ruptura importante na produción cerámica, nos modos non, nas formas de produción cerámica a partir do século III, finais do IV, non? E que cambia. Non cambia a concepción formal do cacharro. A concepción formal do cacharro, todo ao longo do mundo castrexo, a Idade do Ferro é moi semellante. Son sempre cacharros pechados, pechados quere decir pechados, bueno, quere decir con o labio retraído, son sempre cacharros pechados, normalmente con perfil sinuoso, en S, e co fundo plano, con asas de ponte e coa decoración colocada na zona, no tercio superior da vasixa, na zona do ombreiro, non? Isto é unha concepción formal que se repite, é monótona, é normal, son cacharros adaptados a unha polifuncionalidade, non? É un cacharro bárbaro para desenvolver nel moitas funcións e, ademais, sobre todo, porque as sociedades castrexas tiñan moitas cousas, pero non tiñan etiqueta, E entonces, pois, o xeito de comer nós nunha mesa, nin siquiera os romanos comían nunha mesa, comían deitados, non? Unha foto, outro día, veo unha foto preciosa dun antropólogo portugués que estudou na zona de Viñais, e tiña unha foto dos anos 40, en pleno salazarismo durísimo, do interior dunha casa, dunha aldea de Viñais, Guixoá, me parece que chamábase, e era buenísimo, era unha foto impactante, pero era unha foto moi interesante, porque a min facer analoxías coa prehistoria é sempre moi difícil, pero nunca nos podemos sustraer, non, da tentación que supón facelas, non? E me parecía, era a merenda que comían, que estaban tomando nunha casa rural, nunha zona pobre e deprimida do norte portugués, pero a disposición da xente comendo era bárbaro. Ningún se miraba a cara. O vello nun escano, o neno sentado no suelo, as dúas mulleres de pé, todos ocupando o espacio daquela célula habitacional que solo era, bueno, que era todo como unha casa castrexa, vivenda, lareira, cociña, todo, pero cada un dispersos todo ao longo da peza e sin ningún mirarse a cara. Ao mellor tamén pode ser porque sabedes que a xente tradicionalmente campesiña tiña sempre moito respeto, non, as fotografías, e nunca miraban, e se miraban como os de Virxilio, non, hipnóticos, non, hipnotizados. Pero bueno, que non pude sustraerme, non, desa tentación de facer unha reconstrucción dese estilo. Xa vos decía, os cacharros son moi sinxelos, as formas son monótonas, pero isto se debe fundamentalmente á propia simplicidade que leva a polifuncionalidade, non? Bueno, os dous cacharros de arriba son da primeira idade do ferro, das dúas primeiras fases de ocupación, son cacharros sempre máis pequenos, teñen o colo moi estrangulado, teñen o ombro moi marcado, as decoracións son sempre incisas, aínda que hai un modelo que se repite moitísimo, aquí en Neixón aparece en Achadizo, aparece en Baroña, e para min sempre foi un indicador de que aquel xacemento, bueno, ese e moitísimos, entre esos o sentido común, de que ese xacemento ten niveis, tivo niveis que desapareceron importantes, probablemente do século V, século IV, non? Que son eses cacharros en perfil sinuoso, co labio levemente engrosado, e que aparecen decorados con acanaladuras anchas e entre elas digitacións, non? Este é un patrón barbanzánico puro, que aparece do Castro da Lobre en Villagarcía hasta Baroña, e é moi interesante, non? E penso que é un patrón típico de aquí. Despois, podedes ver, os motivos se complexizan hasta chegar á gran apoteose da cerámica das últimas fases do castrexo, esa cerámica florida, non, intensamente decorada. Vemos aquí exemplos desa cerámica clásica do Achadizo. Os poñía forma básica, os libros arqueolóxicos son sempre moi aburridos e só nos gustan aos arqueólogos, verdad? Bueno, eso exemplifica, vos lo puxen, porque exemplifica o tipo básico no que se move toda a produción cerámica ao longo da súa historia. Podemos ver arriba, vos puxen esa porque é un tipo de estampilla que só aparece aquí, propia de aquí, e todo o que supónse que toda a vasixa profundamente, intensivamente decorada, con incisións, estampilla sempre marcando. Estampilla é un sistema de impresión en barro húmido dunha matriz, que se vai repetindo o motivo consecutivamente, hai nos complexísimos,
crean vasixas de gran efecto plástico, dunha estética interesantísima, son vasixas as máis altas, a utilización do torno non o sei, pero desde logo que aquela xente tiña unha maña especial, non? E despois, bueno, pois aquelas que chama peparrei, non? As serras tipo toralla, con esta tipoloxía que a min non me acaba de gustar, porque non creo que os morfotipos deban obedecer no seu nome a un xacemento concreto, igual que non hai dolmen tipo dombate, non hai que chamar a todos os dolmens de cámara con corredos envolto tipo dombate, pois non hai que chamar a todos esas cacharros, además son máis abundantes aquí que en toralla. Que pois, xa nese proceso de certo refinamento nas fases finais da vida do achadizo, que o cacharro sinuoso polifuncional pois xa empeza a aparecer cunha necesidade, pois estos son evidentemente pois, para conter líquido, non? Co colo moi desenvolvido en altura, coa panza baixa e barriguda e cunha asa de ponte longa, sempre decorada cunha fonda canaladura, co tamaño xusto para ser emborcada, para ser agarrada co man e emborcada, non? Bebida ou que sexa, para conter líquidos, non? Xa nun certo refinamento das formas, pero sempre mantendo ese tipo básico, no que se move toda a produción cerámica, non? Ai, perdón. Bueno, a metalurxia, non? Vamos a falar, non foron moitos os fragmentos metálicos para o que soen se acostuman a ser, pero sí foron bastante significativos, non? Aparece toda a panoplia característica, desde a primeira fase de ocupación hasta a final, quizás chamen a atención o bo estado de conservación de algunhas pezas, que aparecen sempre nos pavimentos, naquel cortello que eu vos comentaba, non? O cal quere decir, probablemente, que foron extraviadas ou algo así, pero tamén aparecen, cando aparecen dentro dos concheiros, aparecen pois esnaquizadas, rotas, etc. Toda a panoplia metálica é moi suxerente, non? Moi suxestiva. Aparecen as fíbulas típicas, como esas que podes ver, unha fíbula Santa Lucía de esquerda, de dereita unha fíbula, unha Fassel fíbula, unha fíbula de botón con pé alto. Todos estes modelos de fíbulas son fíbulas que teñen os seus arquetipos nas producións centroeuropeas, e isto é bastante interesante. O mesmo lle pasa a esa agulla que aparece aí, que apareceu intacta, é unha agulla de cabeza en espiral e enrollada, que chama sutiu a tete agulé, a cabeza enrollada, que é un morfotipo que aparece moitísimo nas primeiros momentos da idea do ferro en Centroeuropa, que despois acompaña a todas as culturas da idea do ferro, que non quero parecer un carca evolucionista ou difusionista, non? Pero isto é verdad, que é moi típica das sociedades da meseta, é moi abundante nos xacementos aragoneses, Ruiz Zapatero ten atopado moitísimas, en Aguilella moitísimas, e que aquí en Galicia tamén aparece, non? Coñezo varias, esta ten un tipo moi perfecto, igual que podía decir que non puxen, pero bueno, os fragmentos de xítulas con decoración xeométrica, os fragmentos de caldeiros de bronce remachados sobre un cunco de madeira de modelo británico, os fragmentos dun puñal de antenas, o extremo distal dunha punta de lance de mangue tubular tamén de tipo británico, estes obxectos de luxo, colgantes de tipo tubulares, incluso algún amorcillado, que tamén son de tipo meseteño. En definitiva, que a produción metálica do mundo castrexo, penso que non ten nada que ver coa produción, ainda que teño discutido bastante este tema, penso que debe moitísimo, por lo menos nestes castos, en que estén aquí no Finisterrae europeo, penso que a súa vexos moi centroeuropeos, vexos moi europeos, igual que ao distinto que, por exemplo, a ourivería, a cerámica, todo este tipo de cuestións, pois podes buscarlle paralelo, sempre utilizando con prudencia este termo, co sur da península, co mundo mediterráneo. Eu aquí vexo todo moi centroeuropeo, moi centroeuropeo. E, cousa curiosa, bueno, aparece evidentemente os obxectos de uso cotián en bronce, os anzós, algún deles dunha perfección extraordinaria, con retranque, é dicir, para que o peixe morda e non se vaya,
E despois, o que é o propio carácter da produción artesanal, non? Apareceron restos de crisóis e escouras de fundición, tanto de ferro como nódulos de bronce, que fan supor unha actividade discontinua, non de todos os fragmentos, evidentemente, de todos os útis, pero que existe unha actividade metalúrxica no poboado vinculado á célula de produción fundamental do asentamento, que é a propia familia. Eu penso que isto ten visos de ser certo. As outras artesanías, o traballo do oso, outra artesanía que tampouco me la puxen, pero xa vistes antes outra diapositiva, é o traballo da pedra, fundamental para a elaboración dos muiños, que é, por así decir, a besta de tiro da subsistencia desta xente, porque o muiño é encargado de transformar o cereal pois na comida básica desta xente, probablemente nunha polenta de tipo europeo, nunhas papas, nunha cousa así, non? É dicir, ese trigo ou ese centeo, ou millo miúdo, non? O cereal que fora, que eu aquí non atopei testemunhas, pero bueno, ese pequeno muiño asentado co seu forniño arredor da casa, non? Ese pequeno muiño é un pouco a besta de tiro da subsistencia cotián destes homes e mulleres, non? É o encargado de transformar o duro cereal en algo comestible, non? E a non existencia de, aquí non apareceron fornos, son demasiado habituais, pero eu falaría, dunha especie de polenta que por outra parte tamén formou parte da dieta básica do campesiño europeo dende a Idade Media ata agora, non? O traballo do oso é moi curioso, é interesante, vos comentaba antes o que é a tremenda explotación dos recursos que esta xente fai. É dicir, os animais cómenos, aproveitan o oso para alimento, o tuétano cómese sempre, comíase nas aldeas, porque é unha delicatessen, cómese sempre, e despois tamén os osos utilízanse para elaborar distintos tipos de útiles, non? Algúns están sempre relacionados coas actividades cotiáns, neste caso podemos ver coas agullas para o tecido, apareceron tamén fusayolas que testemunhan algún peso, que testemunhan pois un telar de tipo vertical, sinxelo, e despois, os típicos, non? Aí podemos ver, isto está feito sobre o dente dun suído, que ten o extremo distal cortado en oblicuo, apuntado, e despois unha pequena escotadura no extremo proximal, a mí recorda moito as agullas para coser tela de saco ou incluso para coser velas, non? Que é moi semellante, non? Era para algo desto, aquí outro dese estilo, máis agullas, un punzón endurecido, e despois, que isto é moi curioso, que nós o identificamos, que aparecen tamén, en xacementos navarros teñen aparecido con un botón para un vestuario, non? Para un sagu, unha cousa así. Aquí tedes a síntese do que isto é moi didáctica. E, en definitiva, a historia do achadizo non acabou con esta excavación. Esta excavación despertou expectación e un certo entusiasmo, sobre todo polos resultados. Ao mellor nós tamén tuvemos algo que ver porque nos comprometemos moitísimo con este xacemento e a xente viuse reflectida, en certo sentido, neses homes e mulleres que ocuparan ese espacio 2000 anos antes que eles, non? Non houve nunca ningún problema para que aquela calle nunca se fixera, xa máis se fixera, antes ben ao contrario, tanto o Concello como os habitantes de ali, incluso, por suposto, a Dirección Xeral de Patrimonio e os arqueólogos, decidimos que aqueles restos, aínda que modestos, eran importantes. Fíxose unha iniciativa, un experimento de conservación e de consolidación para que o campo fixera honor ao seu nome. E se iba a perder o seu único espacio baleiro por unha rúa e por máis asfalto, polo menos tuvera algo de erva, non? E que tuvera a erva que ao mellor rodeaba aquela cabana, aquela muralla e aqueles montóns de lixo que depositaron ali despois das grandes panzadas.
Penso que foi unha experiencia interesante e moi bonita, porque supuxo o primeiro intento de integrar restos arqueolóxicos nun espacio urbano que non sabía nada de arqueoloxía. Non é o mesmo musealizar no casco antigo de Padua que musealizar no campo de Cabo de Cruz. Para min, me quedo coa frase que fixo Xulo Carballo na súa guía, non? Os restos non son espectaculares, pero sí que están moi ben cuidados, non? Eso quere decir que a xente gustalle que estén ali. Para min foi o homenaxe máis grande, aparte de que me houvese chamado para estar aquí e volver outra vez a esa Ítaca, non? A recordar todos estes momentos. Para min o homenaxe máis grande que se pudo facer a meu traballo, que non os preciso, pero o homenaxe máis grande foi que a xente cuide aquelo no que eu traballei. Pois nada máis, eu agradecevos moito a vosa atención e despois estarei disposto para preguntas e para participar na mesa redonda. Moitas gracias pola vosa atención.